Moi bo día a todos e a todas. Gracias por asistir a esta rolda de prensa na que xa paso a informar dos asuntos máis relevantes que acabamos de aprobar na Xunta de Goberno. En materia de colaboracións, aprobamos investimentos por máis de €500.000 para mellorar a calidade de vida da veciñanza, dinamizar os concellos e promover tamén o tecido productivo da nosa provincia. Nese sentido, por unha banda, en Castroverde aprobamos un acordo de colaboración moi importante por un importe de case €300.000 para a mellora de vías e accesos municipais e tamén servizos públicos básicos nese concello. Neste caso, o Concello de Castroverde asume o resto do orzamento, co que acadamos un total de case €600.000. Estes fondos van a destinarse á execución de 6 actuacións principais, das que a maior parte se van a investir na mellora de diversas vías municipais que inclúen as seguintes intervencións: a rexeneración do firme asfáltico en 14 accesos de estradas locais, cun investimento total de €237.000 e que afectan a varios lugares na parroquia de Bolaño, Vilabade, Riomol, Masoucos, Pumarega, Furís de Abaixo, Porcín, Páramo, San Paio de Arcos, Moreira e Montecubeiro. Tamén se van a levar a cabo melloras de pavimentación nas zonas de Couso, Espasande, O Latadal, Outeiro de San Paio e Moreira, neste caso por un importe de €170.000. E esta inversión, esta última intervención, vai a permitir a mellora da seguridade no tránsito e tamén na drenaxe para optimizar a recollida e a canalización das augas. A maiores destes dous investimentos, contaremos con case €50.000 para o acondicionamento de varios tramos da vía do acceso que vai dende Furís de Arriba ao Latadal e, así mesmo, realizaránse obras de mellora nos núcleos de Tórbea, Espasande, Outeiro e San Xuliana. Case outros €50.000 teñen como destino a mellora do acceso a Miranda mediante a ampliación do gálibo, a mellora do firme e tamén da drenaxe e a posta en valor dunha zona próxima a unha fonte que está protexida que se vai a pavimentar para darlle unha nova imaxe e uso ao conxunto desta zona. E tamén se contempla a mellora do pavimento do camiño agrícola da Valiña na parroquia de Montecubeiro, que é o que dá acceso a numerosas parcelas agrícolas e forestais, así como a prolongación da rede de abastecemento municipal ao núcleo de Covelas, garantindo o abastecemento de auga. En materia de convenios, de acordos, neste caso tamén na Xunta de Goberno sacamos adiante un acordo de colaboración por un importe de case €50.000 co Consello Regulador da Denominación de Orixe Ribeira Sacra, neste caso para financiar un proxecto de digitalización estratéxico para o sector vitivinícola da nosa provincia. Esta iniciativa vaise a pôr en marcha ao longo do ano 2025 e ten dúas liñas de actuación fundamentais. A primeira é para a instalación dunha rede de 12 estacións meteorolóxicas portátiles, unha por cada concello da provincia de Lugo incluído na denominación de orixe, e esa rede vai a permitir monitorizar en tempo real as condicións climáticas en cada unha das zonas de produción, ofrecendo datos que son clave para previr enfermidades da vide, para poder planificar tratamentos ou, en todo caso, para reducir custos de produción. E a segunda das liñas de actuación céntrase na implantación dun sistema integral de xestión digital da denominación de orixe que está basado no software Anawin e trátase dunha ferramenta que permitirá automatizar e centralizar todos os procedementos administrativos e técnicos da denominación de orixe, como, por exemplo, os rexistros, as certificacións, a rastrexabilidade ou a facturación. Ademais, contará tamén, vai a incluir a creación dunha oficina virtual para as adegas, que vai a facilitar a tramitación en liña e a incorporación entre algunhas ferramentas dunha app para cata digital, para tablets, un sistema de seguimento de saldos e tamén de movementos do viño ou a firma electrónica para documentos que sexan de carácter oficial. Esta modernización tecnolóxica, sen dúbida, vai a ter un impacto directo
nos principais axentes do sector, que son os viticultores e viticultoras, que ademais recibirán comunicacións electrónicas máis rápidas e máis eficaces. As adegas, que van a poder reducir tempos e custos na súa xestión diaria. E o Consello Regulador, que poderá adicar máis recursos á promoción da denominación, reducindo o tempo e o esforzo que neste momento teñen que adicar á tramitación administrativa. Este apoio importante enmárcase na estrategia da Deputación de Lugo de apoiar o sector primario, xa que a promoción e a modernización do sector vitivinícola contribúe non só á economía local, senón tamén á conservación do noso patrimonio cultural, natural, paisaxístico e o asentamento da poboación no medio rural. Nós vamos a seguir traballando da man e de forma coordinada co noso tecido productivo a nivel provincial para impulsar proxectos que potencien o valor dos nosos produtos autóctonos, como é o caso neste proxecto, para apostar polo viño, e que no sector vitivinícola permitirá tamén mellorar a calidade de vida do conxunto da veciñanza. E cambiamos de asunto, a maiores destas colaboracións que lles acabo de citar. Na sesión de hoxe tamén aprobamos adxudicar para as vindeiras dúas anualidades, é dicir, 2025-2027, o lote número 8 do contrato de conservación e mantemento das estradas de titularidade provincial, neste caso por un importe de case 1 millón de euros. É o lote que afecta aos concellos de Castro de Rei, Pol e Meira, e para completar o contrato tan só quedaría xa por sacar a licitación os lotes 5, 6 e 7 que corresponden aos concellos da zona da montaña. Deste xeito, para os vindeiros 2 anos, queda cuberta toda a rede viaria provincial, unha vez que estén adxudicados eses lotes que faltan, para poder levar a cabo as tarefas necesarias para a conservación e o mantemento das estradas, así como a atención tamén das emerxencias ou as causas sobrevidas e consecuencias das inclemencias meteorolóxicas que lle afectan ao conxunto das estradas. Polo tanto, temos que dicir que continuamos traballando para mellorar a mobilidade e a seguridade viaria na nosa provincia, que, como sempre apuntamos, porque é importante recordar este dato, é a rede viaria provincial máis extensa de toda España, con máis de 4.200 km de estradas, e, polo tanto, temos que facer un esforzo, tal e como queda demostrado con esta nova contratación. E xa remato informándolles de que hoxe aprobamos o último trámite administrativo para o pago de 5 subvencións, neste caso por un importe total de 30.000 euros, que van a diferentes colectivos que son beneficiarios do Programa para a Dotación e Mellora dos Servicios Comunitarios do ano 2024, que impulsamos dende a Deputación de Lugo. E con estas axudas, o que conseguimos é financiar actuacións en 3 concellos da provincia mediante as seguintes entidades beneficiarias que recibiron cada unha delas 6.000 euros. A Comunidade de Montes Veciñais de Adai, no Corgo, para mellorar accesos comunais, é dicir, estradas ou camiños. A Comunidade de Montes Veciñais de Pumares e San Román, no Concello de Ribas de Sil, para ampliación da rede de auga no barrio de San Román. Tamén a Agrupación de Veciños de Tórbeo, no Concello de Ribas de Sil, neste caso destinada ás obras de sustitución da tubaxe da auga na parroquia. E tamén a Agrupación de Veciños Pousa Nova, tamén do Concello de Ribas de Sil, que vai a cubrir os gastos do suministro eléctrico que son necesarios para o funcionamento do sistema de bombeo da auga. E xa, por último, para a Comunidade de Montes Veciñais de Cervela, no Concello do Incio, que vai a realizar obras no seu local social. Quero lembrar que con este programa apoiamos económicamente a entidades veciñais, a comunidades de montes e de augas, asociacións de ámbito agrogandeiro ou forestal, para que poidan mellorar o conxunto dos servizos e infraestructuras que inciden directamente na vida cotiá dos veciños e veciñas. Facémolo con un único obxectivo, que é claro, ademais, contribuir á mellora do benestar no rural e favorecer o asentamento de poboación no territorio. E pola miña parte, nada máis, se tedes algunha pregunta, que ninguén levanta a man, polo tanto non haberá, que teñades unha boa fin de semana.